é que sae. E aparte iso quedou ali claro, se non sae non se pode facer. E isto, vamos a ver, isto non nos podemos salir para o ano dentro de 2 anos, é a miña pregunta, porque, vamos a ver, nós agora vai nos requerir unha serie de papeleo, de traballo, e aparte outra cousa, vamos a ver, aquí estáse falando de enerxías renovables. Nos aquí o outro día ainda viña no periódico de que Lousame precisamente non é un concello que se signifique por ter moita enerxía renovable. É moi pouco eólico, porque neste momento é a única enerxía renovable que hai no concello, non? Sí. Entón é moi pouco eólico no concello de Lousame. Entón, bueno, eu quería saber cal era, nese sentido, que medidas se poden adoptar para aumentar a enerxía renovable en base a que, porque senón... Pois se poden adoptar medidas como que cando pagamos agora a reforma da piscina, pois poñer placas solares, que auga que esa é unha actuación, e que cando pagamos... A mí me gustaría ter, non, as duchas teñen agua quente, non sei, e ao que sobre daí pode aumentar un grado a temperatura da auga aire libre, e é moitísimo, onde que somente se un grado. A mí o que me gustaría ter feito xa auditoría, tela feita, porque todas as actuacións que fixemos durante esta legislatura xa serían actuacións encamiñadas nese senso, porque o que partimos agora, en realidade, non se levamos feito un traballo, que en parte eu tive en reunións anteriormente e estamos traballando e xa estamos indo nese camiño. E logo tamén, se isto nos permite compartir experiencias con outros concellos que traballan neste senso, pois podemos facer outro no aforro da auga, que outras cuestións, en renovación de vehículos, tendo subvencións para renovar vehículos en que sean híbridos, non somente de combustibles que teñen máis efecto invernadero, o sea, que contribuyen ao efecto invernadoiro, que emiten máis CO2, moitísimas cousas, rutas de sendeirismo que permitan, de feito están sendeiros que están facendo moitos concellos e apoiados por administracións provinciais para favorecer o tránsito en bicicleta, para favorecer o tránsito peatonal. Todo ese tipo de actuacións están contempladas neste plan. Eu creo que é importante non perder a oportunidade e canto antes empecemos, millor. Votos... Eu dixo que máis ben está enfocado para concellos máis grandes. Non, está enfocado para todos. Os de más de 20.000 habitantes, todos teñen que estar obrigados ao cumplimento, de entrada obrigada. O acabo de ler. E os outros temos que ir sumando, e creo que é bo que o fagamos. Non fala nada da obligatoriedade, pero bueno. Si, o di, si quero yo... Estean todos os concellos de máis de 20.000. Claro. Estean. E van a estar, De feito, a maioría xa están, e a outro día non recordo cal era a comarca, Ribeira... Non se pode obrigar a nadie. Ribeira, non, pero non fai falta que os concellos queren ir. O concello de Ribeira, neste caso, non iba con outro grupo de concellos que non son os da comarca na que están normalmente en Arousa, pero xa iba sumado non recordo cales, non podo agora mencionalos, pero sei que si mencionaron ali esa comarca inteira, que xa estaban todos nese pacto e traballando xa, que xa fixeran o PAFES e que xa iban a ser avaliados, pois a primeira actuación de avaliación iba a ser estes días, estes meses vindeiros. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, dación de contra das resolucións da alcaldía, mocións por razón de urxencia, rogos e preguntas. Nos investimentos, no anexo dos investimentos aparece unha partida que vostede acaba de falar, a sustitución de luminarias campo de fútbol, que é o de Cabanatán. Sí. En plan experimental, de acordo cos que fan uso do campo, é que, porque ese campo ten unhas luminarias, as que tiña, un consumo elevadísimo, polo tipo de luminaria que é, que son as que había naquele momento, son moi boas luminarias, dito así polos técnicos no momento que estábamos retirando, pero nas que había naquele momento, e teñen un consumo altísimo.
Entonces, cambiando con leche reduce un 40% o seu consumo. Se probou, se deixaron instaladas dúas como proba que nos facilitaron para que as persoas que usan o campo puderan comprobar, porque hai un cambio, claro, tamén na iluminación, comprobaron que sí, están contentos con elas e están pedindo que se coloquen as outras. Chegaron, xa temos aí as caixas e ahora a empresa de mantemento as vai instalar. Me parece que dixo o luns, que se instalaba o luns, porque teñen que ir dúas persoas, teñen que ir á noite para enfocalas ben, dado que de día non se ve a incidencia sobre o campo da luz e para que non queden zonas de sombra. Quedou en principio comigo por teléfono fai 2 días en que as iba a instalar o luns. Tamén nese mismo, hoxe viñeron tamén para mirar con respecto ás inversións que acabo de mencionar, o que iba para armar o arquivo, porque hubo traballo de clasificación da documentación, todavía non rematamos porque o que hai que ir eliminando o papel, porque iso é un traballo arduo, e para un concello como nós un esforzo económico que levamos facendo varios anos consecutivos para analizalo, e están todas os acetas sin colocar nos armarios porque non nos cabe. Entonces, o que se me comunicaron hoxe, que ese tipo sabe que hai uns raíles polos que discurren os armarios e que se cerran sobre 3, non sei se coñecen, os invito a que o vexan. Entón me din que garantizaban 10 anos para poder completar todos os armarios que faltaban. Naquele momento se colocaron eses 3, son un que ten polas dúas caras e logo hai un que pecha para que quede herméticamente cerrado, se abre como un volante, non se abre. O sistema é bo, pero claro, a partir de 10 anos xa non garantizan que podan volveros a fabricar. Entonces, este ano vamos a comprar os que non sexa posible, se podemos 3, o que temos orzamentado neste momento non son 3, pero eu espero, pois, en vindeiros meses poder incrementar esa partida o antes posible e comprar 3, e os outros 2 que se pagan que corresponda nese momento eran os vindeiros, para non incurrir en que despois non haxa que nos suministre, porque os novos me explicaron que son diferentes, sobre todo que son as guías, os raíles son diferentes, se cambian os modelos como en todas as cousas. Hai un decreto aquí que pon aprobación a actividade primeira xuntanza de maiores de 2 anos. Sí, señor. Que método se seguiu para facer as invitacións? Pois o método foi o padrón, foi un traballador do Concello, da área de servicios sociais, que polo padrón, e fixeron as tarxetas e as enviaron por correo, ou non repartiu correo. Había unha edad? Si, maiores de 60 anos. Gracias por chamarme maior, entón. Gracias por mandarme invitación. Non é... Non te mandaron... non, eso non... Sí, por eso... Non lle chegaría a CES. No, yo estoy diciendo que gracias por mandarme invitación. Porque non veo, pero me encantaría que estivera ali. No, porque hai cousas que non me entran na miña forma de ser ni interactuar. Pois eu quero informar sobre eso, que foi un acto que supoño que había compañeiros seus. Xa sei. E puderon informarlle de que foi un acto simplemente merecido por as persoas que asisten. Por as 6 persoas. Por todas as que quixeron e non puderon que así o trasladaron. E as que non lle chegou a invitación? A que non se chegou a invitación? Aquí chamou unha persoa que non lle había chegado e logo pediu disculpas ali porque si a tiña. E moita xente a confundeu unha felicitación de Nadal. E hai unha persoa que descubreu, gracias a isto, que acabo de falar coa filla, que mandáronse esa casa dúas, porque o comprobou, aparte foi o traballador ali, mandáronse a da muller, o sea, do matrimonio, vale? Son xente maior que tampouco podía ver que estaban, tiveron un accidente recentemente. Pero xa lles pasou con outras cousas de outra asociación. Entón, teñen que facer unha reclamación en correos porque non lles chegou. Pero eso non era óbice, porque hai xente que non lles chegou e que chamou para ir e se apunta igual. Nós o que fixemos é, o recurso que temos é correos, entregalas, e se correos falla, que a veces sucede, pois habrá que facer a denuncia correspondente. Que non o comuniquen que nós o facemos. E aparte, na parroquia de Lesende devolveronnos, que a mí eso me parece normal, que devolvan 6, xa nos encargaremos de facelas chegar. O que sí nos parece extraño e denunciable
é que non se nos devolvan as invitacións e tampouco lle cheguen ao veciño. Entonces eso é unha imprudencia e unha, bueno, por chamarle unha responsabilidade e unha deixade de funcións que tenemos que poñer en coñecemento do servicio de correos. Pois moi bonito. Bueno, pero eso dixeron en correos. Xa, pero non sei por eso, había pouca que lerlo. A ver, as direccións estaban ben, desas casas as que logo se lle foron a enviar nesa parroquia, porque eran todos a mesma parroquia. As direccións estaban correctas, os nomes estaban correctos, salvo que esa xente non tiña buzón, únicamente, pero vamos, me parece que iso non pode ser a razón por lo que non lle deixen. A partida de gasto? A partida, a cuantía, ya direi, porque polos asistentes, todavía non chegou a factura, pero ya traio tan pronto a teña a de fago chegar. Vamos a ver. No último trimestre do ano pasado, pois temos varios promoción, publicidade, festas populares, anuncios, promoción cultural, financiamos bastante, ou vamos, temos un gasto que considero elevado de publicidade, non? A nos nos gustaría que fixeran gratis, pero nadie anuncia ninguna actividade, nin na radio, nin en ningún sitio, intentamos sempre facelo por o sitio máis módico, pero non é posible. Non sabe vostede os convenios que hai por aí en outros concellos, alucinaría. Preocúpame do exame, que non me preocupo do exame. Eu tamén, por eso mismo non o teño. Empresa GT Comunicación Asera, que se dedica, por favor? Pois, mire, en breve non. Pero non, porque hai facturas do ano pasado, non é tan en breve. Sí, pero eu digo, me parece que o martes, que acabo de pechar o día hoxe pola mañá, presentaremos e está invitado xa os seus compañeiros, de participación cidadá, un traballo que van facendo durante tempo, vindo 2 días a semana para poder gravar as persoas, etc. E que o presentaremos aquí e poderá coñecer tamén ese traballo. Importante. Radio Popular, Televisión dos Anés, Pontevedra Televisión... Son os medios que temos aquí. La Voz de Galicia e Eventos Insuela, que son que se dedica tamén a publicidade. No, son que grava con dron, de que da carreira? No, campaña publicitaria Fiestas Populares. Eventos Insuela. Pois teño que mirar, de tomo nota e miro que non... Ese é o decreto 639 do 2018. Creo que sei, pero non estou segura, como para comprobar lle digo. E hai outra de Eventos Insuela por o mismo importe. En Navidad. Un mes despois, non? Unha do 10 e outra do 11. Creo que, eu digo no próximo pleno, ou tan pronto vostede se quere vir o lunes a preguntar, eu informo. Porque non estou segura. Creo que ten verbanza, pero non estou segura. 7.000... Aquí este GT Comunicación, como 7.000 en 3 meses. Porque está vindo continuamente, todas as semanas. E Radio Popular tamén? No. Radio Popular tamén, non? Polo mismo importe tamén. A ver, Radio Popular... Que casualidade. Radio Popular... para divulgar a carreira. No, pero varias cousas, cada actividade, para divulgar a radio é un medio que moita xente escoita, e para cando queremos divulgar e fomentar a participación, por exemplo, no trail que hubo recentemente, ou unha carreira popular que houve, se fai a través dos medios que temos ao noso alcance. O día 366 e 800 unha ao 19 e outro ao 20. Señor Paradela, se vostede consigue algo máis económico, eu estou disposta a contratalo. Por factura do 19 e outro do 20. Se vostede, mire, se vostede consigue un presupuesto, un orzamento máis barato da Rede Popular, nós o suscribimos, pero ao día seguinte. Nós non somos capaces de facelo. Pois... A mellor Radio Popular... E os que desvotamos, pero non solamente aquí, sino tamén en outras agrupacións de concellos que temos, os que desvotamos por non poder
asumir, pero non vexa vostede cando compartimos espazo con outras comarcas e con outros concellos, claro, nos gusta o que fan, pero ten un precio. Sabe que se non... Radio Popular ten moita audición neste concello. Nós temos moi pouquiño con eles, solamente no mes de decembro, non temos No, nada en máis. noviembre. Novembro e decembro, non temos nada máis en todo o ano. 19 e 20. Non temos nada máis en todo o ano. Sí, en diciembre Digo, outra que vez. non temos nada máis, desde xaneiro ata final de ano, só temos aí no último trimestre. Sí, pero Da igual, non temos máis no último trimestre. pero que estamos financiando libro 50 aniversario COPE Galicia. Todo o mundo, Por favor. todos os concellos. 725 euros. Quero decirle que nese acto, non sei se vostede sabe, non sei se estaba invitado. No, Eu fui, digo quen estaba o presidente do seu É partido, igual. estaba o candidato ao Concello de Santiago, creo, Como Cristian Felipe o señor González. Bugallo, e estábamos todos porque é un medio de comunicación que ten unha historia na nosa comunidade na que dende, me tocou estar a min de alcaldesa, pero podía estar calquer outro cando se celebrou ese aniversario. E acudimos todos a esa efeméride que fomos invitados. Pois un libro que se publicou, que está ao seu dispor, se quere lle regalo un exemplar, está aí a disposición, e nós escolhemos o sitio máis pequeno, donde nós contribuímos con un texto que se enviou, tamén a felicitalos polo traballo feito de difusión e comunicación durante eses 50 anos. Igual que faría usted se estivera nese momento na Me calle. parece que estamos errados nese tema. Vamos a ver. Hai un decreto que fala da tramitación do convenio de sustitución da coberta do polideportivo. Sí, señor. Eu estou esperando que me chegue un convenio para a carretera esa que ainda non chegou. Non, pois subimos a tratar a paseo. Hai uns seguros, somos os dous. Está O meu do Camiño de Santiago. e non está na coberta. Non sei a educación. A A ver, estamos dous aquí. Chegaron... De feito, saiu na prensa que non foi publicado pola Consellería despois de Nadal. Saleu durante o Nadal, nos últimos días, a aprobación do convenio, o que vostede me pedía no pleno anterior, de infraestructuras, vale? Chegou aquí por... Deixeme que lle diga. Xo temos aquí. Chegou o texto enviado pola Consellería e xa aprobado para que o firmase e o reenviase. O firmamos, deixei unha copia secretaria encima da súa mesa para que pudera xa analizar, velo. Eu devolví a volta de correo que da Consellería aquí chegou un día, supoñemos que daqui ali igual e xa non lo enviarán firmado pola Consellería. De todas maneiras, se vostede quere ver o convenio, ainda que non este asinado porque non o devolveron por correo, o ten a disposición nas oficinas, ten o secretario ou temos nos no arquivo. E o de educación, eu creo que xa está subido á web. Creo que me comentou, pero está comprobando, que creo que xa subeu. Creo que me comentou a secretaria o día que yo entrei, pero non estou seguro, porque como hai dous, e tamén hai o do Camiño de Santiago, que temos dudas, se será un ou outro, vale? Pero calquera dos dous está ao seu dispor arriba, nas dependencias municipais. O da sustitución de cobertas que está colgado na web. Sí, porque o uniforme que montas a posteo. Escoitou, señor Padre? Sí. No, estaba mirando... E tan pronto teñamos asinado outro, o imos tamén a subir. Porque claro, non- mentre non ten asinaturas... No anexo dos investimentos non aparece reflexado No. a inversión Non. por De parte cal? do Concello, do convenio de reparación Da coberta. da coberta. Claro, porque temos previsto, bueno, non se podemos facer de outro xeito a día de hoxe, Sí. pero dígolle, vamos a facer tamén aí unha xeración de crédito, tan pronto nos transfiran a Consellería a parte que vai transferir agora, xeraremos o crédito cando chegue e incorporaremos tamén ben do remanente que vai haber, seguro, porque xa temos unha aproximación ao peche do exercicio, e tamén hai outra maneira de facelo con algunha ingreso que hubo recentemente. Por iso non está aí. Por iso, eu, cando lle decía a vostede que esos presupostos se axustan á realidade, porque é a forma que particularmente
como alcaldesa, como xestora deste concello, me gusta facelo, porque me dá máis tranquilidade, se axusta na realidade, e se quedan cortos no capítulo 6, non metemos, o sea, para, se quixésemos inflar, pois metería esa inversión, están sin meter esas dúas inversións, e algunha máis que vai vir, e algunha máis. Vamos a ver, hai un decreto tamén que fala da aprobación provisional da taxa de actividade relacionada ca xeria urbana, non? Perdón, é que non lle escoitei. Taxa por actividades relacionadas ca xeria urbana. Sí. E aquí fala de que o número de recibos ascende a 1.340, que é por un importe de 118.183 euros. Está en un decreto que que me pode dicir cal é? é o 681. Entonces, Perdón que lle faga repetir, pero sí, que no, tampouco escoito. No decreto cal é? 681. Sí. Aprobación provisional de esa actividade relacionada con xeria urbana. Que cal é a pregunta? Vamos a ver, pregunta, hoxe, non sei se veu na prensa, a relación con relación á revisión catastral, e aparece que regularizados inmuebles do Concello de Lousame 1588, non sei onde sacan as cifras, entonces a min chócame, non? No, pero non ten nada que ver con isto. Vale, no, vamos a ver. Urbanos, 1456. Pero regularizados, non sei que... Vamos a ver, mire. Regularizados non, urbanos. Estamos falando deste decreto agora. Claro, é que está relacionado. Ben, que é o que está relacionado? O sea, este decreto é o padrón que se aproba cada ano do lixo, vale? Que son as de 1.240 recibos e un importe total de 38.183. Casa, ou por un negocio, non? Sí. Vale. Entonces aquí, urbanos, viviendas, se supón, aquí que se regularizar. Regularizar Vostede o que me está dicindo, hai un desfase. Claro, o que me está dicindo, e que tamén o vi, é que temos que facer unha revisión exhaustiva porque pode haber vivendas que non estén pagando lixo. E xa empezamos a facer nunha parroquia, pero empezamos a facer no mes de septiembre. E xa detectamos en esa parroquia pois algúns casos en que iso sucedía. Temos 161.000 euros da mancomunidade, mas temos 600 e pico de euros da gestión de residuos, entón está costando ao Concello unha cantidad de cartos e non sabemos debido a que é, se é que non se paga esta diferencia de casas, non están pagando. Son varios factores, vale? Si quere analizamos un por un. Vamos a ver. Varios factores. Xa unha primeira... Porque altas, sí, altas en IBI, a parte de vivendas que lle expliquei que foran moitas, hai outro tipo de altas en urbano que se denon de alta, que non son vivendas e que non teñen que pagar a taxa. No, xa, pero me está entendendo que eu lle estou trasladando. Non quería ser máis explícita. Estamos sempre... No, sí, bueno, si queres son máis explícita. Hai casas, vivendas que se denon de alta e tamén hai cobertizos, que cubertos, de 200 metros cuadrados, de menos, de todos aqueles que tiñan o tamaño para dar de alta. Un cuberto non paga lixo, porque o paga a vivenda. Pero, sin embargo, unha casa é unha alta en urbano, neso que sale... Pero a ver, déxeme por favor que en urbano ou en rústico? Está dicindo usted en urbano. Non, pero aquí diferencia tamén, 132, aparte en rústico. Por eso digo, o do rústico serán eses alpendres. Pregunta. No, hai alpendres que están en rústico e hai alpendres que están construídos en urbano. En interior da aldea, en núcleo, hai un montón deles. Están deles. anexos ás viviendas, pregunto. Están anexos ás vivendas, pero os deron de alta. Vale, E algún pois cun tamaño como que lle estou dicindo. E lle podía decir en donde e sí, tal. no, pues sí. E hai moitos, Sí.
Vale. Pero non son viviendas. Pero, claro, por eso mismo non aparecen como tasa do lixo. Pero que... Pero da igual, que da igual. Xa, ten razón, está dicindo que o expediente de regularización tamén non é. Cando unha vivenda sufre unhas alteracións, unhas modificacións, unhas melloras, esa casa estaba dada de alta no lixo. Cales son as melloras? As melloras son moitísimas. A ver, vamos a procurar non falar, si poden ser, digo eu, mira, cambio de ventanas, millora, cambio, sustitución de, como eu tiña Uralita na foto anterior, na última regularización, esa casa tiña Uralita e ora na foto aparte ben claramente. Podemos estar de acordo co incremento ou non estar de acordo. Aí é outra cosa que teríamos que valorar, pero que tanto vostede como a mí non somos competentes nesa materia, non? E Facenda... Hai unha cosa que chama lei. Efectivamente, Facenda aplica a lei. Ou se cambia, ou, mentres tanto, é que hai que nós temos que axustarnos a ela, non? Entón, cando regularizan e ven melloras, ti cambiaches todas as ventanas da tua vivenda, pechaches unha azotea, que iso fai moitísima xente, e se lle avisa o urbanismo. A mellor hai que facelo xa dende aquí para evitar despois sustos posteriores. Pechas unha azotea e o que aumentas é o volumen da vivenda. Iso é un aumento de volumen. Iso non é cambiar unha ventana. No, é facer un mantenimiento desa vivienda. Non é aumentar o valor. Non está un diálogo porque a mí me gusta no pleno manter a orden. E se queremos manter un diálogo, nos imos a tomar un café xuntos e allí dialogamos entre todos. Non, non se pode. Como, perdón? Non se pode. Tomando café non se pode dialogar. No pleno vamos a manter as formas, non? Cambiar as ventanas, digolle que a súa opinión e a miña opinión, eu dicía un día aquí aos veciños que cando me dicen, cal é a súa opinión? É que eu non estou aquí para dar opinións persoais, porque eso ya podo dar, pois cando non sexa, eu teño que decirte cal é a norma, que se a mí me gusta, se a mí non me gusta, que sea algo que eu podei dicir na miña casa, podei falar con os meus amigos, pero que eu como alcaldesa non teño que decir, porque teño que decir a verdade aos veciños. E a verdade é que se ti pos unhas ventanas con doble cristal, que antes tiñas de cristal sinxelo, ti aumentas o valor da tua vivenda. Eso é o que considera a Facenda, vale? E protesten vostedes, facemos unha moción, mandamos entre todos, vostedes e enviamos, a ver se nos fan caso. Eles consideran que eso aumenta o valor da vivenda. Igual que si cambia e pon todo o tellado que era de tella, sin ter, como tiñamos antes nas casas, non? E resulta que ora pon Uralita por debaixo, lle pon uns rastreles novos, lle pon unha tella millor, aumenta de valor a vivenda. Entón, aumentar o valor, e non me dixe que non son eu que lle estou dicindo, é o que considera a Facenda. E sei que o cidadán pensa, fa o esforzo de manter a miña vivenda millor, e encima, pois, é que ti tes unha vivenda millor, e se cobran por ela. E podemos, o sea, vostede lle a cabeza, eu tamén lle podo dar a cabeza igual que vostede, e compartir igual a súa idea, pero resulta que Facenda di que eso, e ven catastro, e ten, aparte agora, xa non é escapatoria, porque antes ainda podías discutir, pero que agora che quitan a foto anterior, che quitan esta, e o dos volúmenes, que tamén non é. Sí, claro, pero a xente tampouco eso, cando fai, non cree que eso vai a suceder. E claro, se ti aumentas o volumen da vivenda, non o queres trasladar a catastro, pero logo en catastro che dá o susto. Vale. Vamos a ver. E é o que lle aparece aí como a regularización, pero non é unha nova vivenda. Por eso hai máis regularizacións que os recibos da tasa do lixo, porque o que antes apuntaba a cliente alcalde de que eran regularizacións, pero non era unha nova vivenda que contribuíse. E ainda que asegúrolle que hai algunhas que se hai que dar de alta. Temos inventario de camiños públicos. Estamos, dixen, o sea, eso, xa falamos moitas veces en pleno, é un traballo pendente, que me acordo que cando entrei en política a primeira vez, Hilario, que era o secretario que estaba naquele momento, dixo que era unha tarefa pendiente do Concello de Lousame necesaria. Se abordou un inventario, se trouxo a pleno no primeiro trámite para a aprobación inicial